Imos que a información deportiva, o equipo feminino do Concello de Boiro de fútbol non atravesa un bon momento. Tras xogar unha sétima xornada predominando o balón, caeron ante o ES do Val e complícase así a súa situación na táboa xeral. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro non puido aproveitar a oportunidade de distanciarse da zona de baixa da clasificación e sufriu unha derrota de 0-2 ante o ES do Val. As boirenses que xogaban na casa, a pesar de dominar o balón, non conseguiron xerar perigo suficiente en ataque e mostrouse débil en defensa, o que lle costou os 3 puntos. O partido comezou cunha xogada prometedora para as locais, que dispuxeron dunha ocasión clara que foi salvada baixo os paus pola defensa rival. Sen embargo, o equipo non soubo aproveitar esta vantaxe inicial e aos poucos minutos un erro defensivo permitiu ás visitantes adiantarse no marcador. As xogadoras do ES do Val, máis contundentes e ben organizadas, aproveitaron esta vantaxe e tras un segundo tanto na segunda parte, salaron a vitoria. Con esta derrota, as boirenses ven como a parte baixa da táboa se apreta aínda máis, permanecendo nun noveno posto con 7 puntos acadados. Na vindeira xornada, as boirenses veránse as caras co Vitoria Fútbol Club, no campo de Santa Isabel, ocasión que tentarán aproveitar para gañar puntos e así saír do descenso pouco a pouco.